Eu son modista. O meu traballo é coser. Coso e coso todo o día sen parar. Hoxe cosín un vestido. O vestido de Dona Margarita. Esta é Dona Margarita. Hola, la, la, la. Hola, costureira. Modista, Dona Margarita. Eu sou modista, non costureira, que non é o mesmo. Oh, e cal é a diferencia? Pois... ben, pois... Eu teño clientes que me contan aventuras divertidas, fantásticas. Eu teño clientes de todo o mundo. A lúa durme cun gorro que cosín para ela. Cando vai frío, a lúa agocha a súa cabeciña e só contemplamos un pedazo de lúa. Cando vai moito máis frío, a lúa agocha moito máis a súa cabeciña e contemplamos un fío de lúa, un cuarto menguante. E cando non vai frío, podemos contemplar a lúa grande, redonda e brillante. Ainda que non o pareza, o meu traballo é moi perigoso. Ás veces paso medo, moito medo. ¡Ah! Lobo! Que orellas máis grandes tes! Sí, son para oírte mellor. Vaya, 33,3... Lobo! Que ollos máis grandes tes! Sí, son para verte mellor. 23,3 por 33... Lobo! Que boca máis grande tes! Sí, é para... Xa acabei! Ás veces estou tan concentrada en cada puntada que imagino historias na miña cabeza que despois non sei se son de verdade ou de mentira. Pero en realidade, as historias que máis me gustaban eran as que me contaba miña nai. Un día miña nai contoume que eu nací dun fío. Un fío xigante que me tiña enredada. No meu fío pasei a miña infancia. Oh, un dragón. Está morto o dragón. Eu non sei que quero facer de maior. Ai, ti, e que queres facer? Pois, eu de maior quero coser. Oh, serás costureira, oh. Non, modista, non costureira, que non é o mesmo. Todos nacemos dun fío e vivimos pendurado nele ata que descubrimos que queremos ser. Eu sempre souben que quería ser. Eu non son trapecista, nin contadora de historias. Eu son modista, pero non unha modista corrente. Eu son modista de contos. Por certo, eu son modista, non costureira, que non é o mesmo.